Estaros aquí nesta primeira charla que inaugura as 15ª Xornadas de Información Sociosanitaria de Ondas. A verdade é que cando falamos de 15ª, cando falamos a de 15 anos, quere dicir que estas xornadas están resultando interesantes para a cidadanía, que, por tanto, están cubrindo unha necesidade de información en materias diversas, en algo tan importante como é a saúde, verdad? En ese sentido, quero xa felicitar de inicio ao doutor Xosé de Dios polo traballo que leva facendo de coordinador destas xornadas nestes últimos anos, e na que nós, evidentemente, xornadas nas que nós, Concello, colaboramos de forma fehaciente, moi contentos de facelo, non? Ben, hoxe imos a falar do tema do que falamos todos os días. Me parece a mí que ten, sen dúbida, o profesor Juan Jesús Gestal, o que lle dou a benvida ao noso Concello, que seguro que coñece perfectamente, porque xa de Muros, vivindo en Santiago, estando en Santiago, é casi moi complicado non pasar por... Bueno, pode pasar, pero perderíase desde a zona máis bonita do traxecto, non? Dicía que é complicado, non, falar de algo novo, porque estamos todos os días falando desta cuestión, pero, sen dúbida, bueno, pois, o coñecemento que atesoura Juan Jesús Gestal, que ademais seguro que estades vendo continuamente na televisión, escoitando na radio, bueno, pois, o coñecemento tan profuso, tan fondo, que seguramente nos vai a servir para aclarar por lo menos conceptos, aclarar dúdas, porque hai moitísimas, porque o problema de ter tanta información, isto xa é un problema que enlaza coas sociedades actuais, non? Antes tiñamos un problema que tiñamos pouca información, agora temos demais, agora o problema non é atopar a información, agora é seleccionar a información adecuada. E eu estou seguro que o profesor Gestal nos vai a axudar nese sentido. Son tantas as cuestións e tantas as curiosidades que está destapando esta pandemia, que eu voume permitir simplemente sinalar algo que despois, eu lamentablemente temos despois pleno, non vou a poder quedar, pero sí que me gustaría comentar algo sobre esta cuestión, porque dáse un fenómeno que non sei se é constante, se dan outros concellos da contorna, pero en outros estamos vendo. Este ano, por sorte, faleceu moita menos xente, e cando digo moita menos xente á altura de outubro, a metade casi, que o ano pasado. Eu creo que iso ten que ver por medidas de prevención que moita xente, particularmente moita xente maior, tomou derivado do coronavirus, e por feito de que o COVID aquí tivera moi pouco, por sorte, polo momento, moi pouca afectación. Pero é un dato que me gustaría, tenemos que esperar ao final de ano tamén para ver se consolida, pero polos datos que tiñamos a 13 de outubro en comparación co 13 de outubro do ano pasado, a diferencia é abismal. É unha cuestión que me parece interesante, só sei que é colateral, pero é así. O deixo aquí en riba da mesa e xa non me estendo moito máis.
agradecernos a todos que esteades hoxe aquí, e eu vou dar agora a palabra ao coordinador das jornadas, ao amigo Xosé Dios, para que continue. Moitas gracias. Gracias, Manolo. Ben, boa tarde a todas e a todos. Imos dar comenzo este 15 ciclo de conferencias coloquio que comenzábamos fai 23 anos, da que hoxe faremos a charla número 113. Temos as conferencias, como saben os que veñen asiduamente, o último xoves de cada mes, empezando co curso escolar en outubro e rematando no mes de maio. En total son 8 charlas en cada ciclo. Comentar a trascendencia deste evento. Por estas características de evento podemos ter o 50% do aforo onde estemos e non máis de 30 persoas. Por eso, as medidas de seguridade que despois explicaremos, pero bueno, que máis ou menos todos coñecemos, podemos estar aquí hoxe na Casa da Cultura celebrando esta inauguración. A trascendencia deste evento, pola xente que eu controlo e sobre todo a xente da Sociedade de Xeriatría, que despois nos agradecementos falarei deles, é un evento que se realiza exclusivamente aquí en Outes, é dicir, non hai ningún sitio de Galicia onde se faga algo parecido e coa trascendencia que ten e os anos que leva consolidándose, pero que tampouco hai no Estado español, ningún. E isto falado que a Sociedade Española de Xeriatría e de Xerontoloxía non coñece ningún caso onde se celebren unhas xornadas destas características. E a iniciativa de convocar a un número de persoas que agora pola pandemia ten que ser moito menor, parte da imposibilidade que temos nas consultas de atención primaria de dar unha información máis ampla sobre diferentes enfermedades que teñen as persoas, dado o pouco tempo que temos para cada paciente. As razóns son varias e non é este o foro para debatilas, pero só decir que con 40 persoas na consulta de forma continua é imposible pararse con cada paciente o tempo que queremos e consideramos que foros como este debían ter lugar en outros moitos lugares para poder complementar a información aos doentes. Se non podemos dar saída dentro dos centros de saúde ás demandas que se nos plantexan día a día, o público, e en xeral todos nós, non vos queixemos e non vos queixedes os profesionais que me consta dan o mellor de si mesmos. Queixadevos as autoridades sanitarias que son as responsables de como está o sistema sanitario nestes momentos. Ao fío do que comentaba o alcalde desa menor mortalidade, hai varias explicacións, entre elas pois a mascarilla. Como sabemos, está impedindo que a xente tamén se contaxe de gripe normal, a non masificación das salas de espera dos centros de saúde, que quizás sea a razón prioritaria das consultas telefónicas, en que, insisto, eso sería para outra charla, pero onde máis se contaxiaba a xente eran as propias salas de espera dos centros de saúde. E paso aos agradecementos. Pois ben, dar as grazas, como sempre, ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, colaboración que sempre é benvida, pois toda axuda é pouca para levar a cabo un evento destas características. Dar as grazas á Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, que sempre se mostrou disposta a botar unha man e que me consto o aprecio do seu presidente por estas xornadas. Dar as grazas a Bisbismur por estar aí sempre que os necesitamos e que nos fan o agasallo os e as ponentes, que tamén me consta que lles gusta aos mesmos e que xa vin en varios despachos de xente que pasou por aquí por Outes. Dar as gracias á Xerencia de Xestión Integrada de Compostela, que nos dá o visto bo as xornadas e que incluso participaron non só como xestores das xerencias, senón varias veces como ponentes das mesmas. Dar as grazas á Asociación Cultural Terra de Outes, que nos fai a distribución das charlas, o cartaz das mesmas, temos aquí, e temos a sorte de contar tamén con Vicente, que nos filma, e antes de rematar as xornadas, xa estamos nas redes sociales, unhas composicións dignas dos mellores directores de cine. Esta temporada de conferencias, marcadas pola pandemia, trataremos de cumprir rigurosamente as normas establecidas por Sanidade. Rógovos a todos os asistentes, primeiro que apaguedes os móviles, como sempre,
e que manteñades a mascarilla ben colocada. Ben colocada supón tapar a nariz e tapar a boca. O virus nin entra nin sale pola frente, nin entra nin sale polo queixo. Entra e sale polo nariz e pola boca. Gardade sempre a distancia de seguridade, falamos de 1,5 metros, aquí casi estamos a 2 metros, e como somos considerados evento, como vos decía, pois temos a capacidade ou ben un 50% do aforo no que estemos ou máis de 30 persoas, non máis de 30 persoas. E dicir en este momento que tivemos charlas con máis de 100 persoas, cando non había pandemia, recordo a do profesor Jiménez Herrero, a de Juan Atei, a do profesor Carracedo, Hugo Vázquez, Pilar Mazón, etc., hasta a 113 que teremos hoxe. Gustaríame, antes de dar paso ao profesor Gestal, que nos dixeran unhas palabras, xente que colabora con nos, Terra de Outes prácticamente desde o principio, e a Disbismur, pois prácticamente tamén dende o principio. Decir que a Disbismur, pois le agradecemos, o temos aí, que está xan con el, que nos fagan a Ponte do Rosso, que é un sitio emblemático aquí en Outes, e que creo que marca e sintoniza con as charlas e que é o agasallo que lle damos aos ponentes. Entón, me gustaría que Xan, que o temos aquí, o presidente da Asociación Cultural Terra de Outes, que nos diga unhas palabras, e despois a Disbismur tamén que nos diga unhas palabras antes de dar paso á conferencia. Xan. Ben, estimados veciños, amigos e amigas, señor alcalde, doutor José Dios, doutor Gestal, quero, en primeiro lugar, agradecer ao organizador, ao doutor José Dios, que me invitase a dar aquí unhas palabras. Díxome 5 minutos. Non sei se por temor a que me explayara ou para animarme a que estender un pouco a miña arquedade natural. En todo caso, vou aproveitar estes poucos minutos para felicitalo pola organización destas jornadas, das 15ª jornadas, que son máis de 15 anos, se non dixuedes antes 19, pero entender. E que añadeu que nos colaborábamos con estas jornadas casi desde o principio. Pero debo precisar que non só nestes últimos anos. É unha colaboración máis ben modesta, que se limita, como dixo ela, aquele cartel extensible enunciador das jornadas, que non é outra cousa que o programa de Man, que seguramente está no seu poder. Darlle cabida na nosa revista as jornadas, ou sexa o programa aí posto para que o vexan os nosos lectores, como un resumo que fixo o mesmo doutor Dios de 10 anos, de 12 de charlas, de máis de 100 charlas. Por último, nosa última colaboración, xa o mencionou el antes, este pequeno agasallo que representa a Ponte do Rosso. Para os que a coñecemos, este senlleiro elemento patrimonial do noso concello, semella unha pontella, tal como está aquí feito, sin máis mérito. Pero os que o coñecen saben que ten 15 metros de alto. Caerse dela é matarse, porque ali o río Tines leva un palmo de agua. Fora de Outes é moi descoñecida, prácticamente descoñecida. Pero, por fortuna, según nos presentou fai uns días o señor alcalde aquí neste mesmo sitio, o trazado do Camiño de Santiago por Outes, que espero que moi pronto sexa aprobado por as autoridades do Consello de Cultura. Ese trazado vai pasar precisamente por aquí. E aí os centos de peregrinos que van pasar a Cotío non van resistir a tentación de fotografiada ou fotografiarse con ela ou nela. Esas fotos van a circular por todo o mundo, van a facer esta ponte internacional. Por eso, no futuro, os nosos invitados que daban este agasallo
en ese momento van dar máis valor do que ahora aquí parece que é escaso. Ben, non quero falar máis, felicitar de novo ao Dr. Dios por non só por o desenvolvemento desta 15 xornadas, sino pola súa iniciativa, pola esta iniciativa tan original que, como ele acaba de sinalar, é única. Non hai, que saibamos, outra igual en todo o Estado español, moito menos no Barbanza. Esta iniciativa, esta persistencia en difundir conceptos sociosanitarios e alimentais, con invitados que van desde os máis humildes médicos e enfermeiras de atención primaria hasta eminencias, como o Dr. Carracedo, que o ano pasado nos deleitou con unha charla sobre o ADN, ou, sin ir máis longe, o Dr. Gestal, que hoxe nos acompaña, e que é a quen viñamos explicar fundamentalmente. Sei que, se non me estendo máis, deixo esa conversa. Muchas grazas. Ese lapsus que hai de anos, é dicir, eu, cando vim para aquí a primeira vez, foi hai 33 anos, pero cando me deron a praza definitiva, cando o señor Fraga convocou a suposición, antes non se pudo, me tocou en Tordoia, que a miña plaza definitiva estaba en Tordoia, listo en 6 anos, entón por eso hai ese lapsus de 15 xornadas e 23 anos para aclarar ese concepto. A Bismur, tedes a palabra, moitas grazas, Eu só quero agradecervos que sempre contades con nós, tanto vostedes, como Dios, como o Concello de Outes e o Centro Social. E nada máis, que non falamos. Moitas grazas. Moi ben. Pois, sin máis preámbulos, dou a palabra antes de que o señor alcalde dé por inauguradas as xornadas. Eu vou a dar a palabra ao profesor Juan Jesús Gestal Otero, que, como temos no programa, ele é profesor emérito de Medicina Preventiva e Saúde Pública, foi profe meu, a verdade é que é unha persoa moi didáctica, incluso moi amena, se o que está contando lle gusta, e veredes que vamos a resolver moitísimas dúbidas, que máis que nada do que se trata de traer aquí a unha persoa para falar de algo, é dicir, non para vir e dar unha clase magistral, porque eso hoxe en día temos a Dr. Google que nos lo resolve perfectamente, pero sí que nos vai a deleitar en esta hora en que podamos estar con él, e o máis importante tamén, aparte da clase que nos dé, pois poder preguntarlle despois todas as dúbidas que podamos ter con respecto a algo tan terrible que marcará un antes e un despois nas nosas vidas como é esta tremenda pandemia. Lle dou a palabra ao alcalde para que inaugure. Iba a decir, cando me toca Queda inaugurado este pantano. Queda inaugurado este pantano, pero debo decir que eran inauguradas estas quintas xornadas de información sociosanitaria. Moitas gracias. Muy bien. Bueno, boas tardes. É un placer estar aquí, estou na miña terra. Grazas o convite para vir a falar dun tema, efectivamente, de un tema que me gusta. Fai 2 anos celebramos os 100 anos, conmemorábamos os 100 anos da pandemia de 1918, a pandemia, unha das pandemias máis terribles. Cando eu estaba revisando todo e preparando para unha serie de conferencias que estive dando sobre o tema, eu pensaba, bueno, Dios mío, o que pasou, o que aquela xente tuvo que vivir, isto a nosotros non nos vai tocar vivir unha cousa semellante. Bueno, as distancias propias, estamos vivindo unha pandemia moi parecida á pandemia de 1918. Non quedamos libres. Bueno, eu vou a
eu vou a falar deste tema en 3 apartados. Nun primeiro, que aprendemos, porque esta é unha enfermidade nova. Nun segundo, que nos agarda, que é o que vai a vir agora despois. E, por último, contestar a pregunta si podo, cando rematará isto. Que aprendemos? Bueno, no pasado mes de xaneiro temos coñecemento de que hai un agrupamento de casos de neumonías cuya causa non se coñece nunha cidade que tampouco coñecíamos o nome, Wuhan, unha cidade de 11 millóns de habitantes, unha cidade moi grande. Bueno, isto é o 31 de decembro, cando se comunica vese que hai unha relación dos pacientes, un mercado de mariscos e de produtos frescos. Bueno, como hai esa relación, clausúrase o mercado. En moi poucos días, o 7 de xaneiro, xa se sabe que se trata de un coronavirus, que son os virus fáciles ao microscopio electrónico, moi fáciles de identificar, porque teñen unhas espículas que parecen como unha coroa. Xa en poucos días, 5 días despois, xa se secuencia todo o xenoma, xa se coñece toda a composición de ese virus, e xa se preparan as probas que usamos para o diagnóstico, as PCRs. Bueno, sabemos en aquel momento que eses casos de neumonías de etioloxía descoñecida habían empezado o 8 de decembro, fora o primeiro caso. Bueno, enseguida xa van a empezar a transmitirse a outros países, a Tailandia, a Xapón. Vai a producirse xa o 11 de xaneiro o primeiro falecemento, vaise comprobar a transmisión a persoal sanitario, e iso xa fala desa transmisión respiratoria, e logo xa o 30 de xaneiro a Organización Mundial da Saúde, aplicando o Regulamento Sanitario Internacional, chama a alerta, declara este un evento de unha emerxencia de saúde pública de interés internacional. Os coronavirus, xa coñecíamos algúns. A primeira pandemia deste século, en 2002-2003, foi producida por un coronavirus, o SARS, que son as siglas de síndrome respiratorio grave, agudo e grave. Tiñamos o MERS, que se identificou no 2011-2012, que está prácticamente en bastante remisión, que tamén produce unhas neumonías graves. E logo coñecíamos algúns outros coronavirus xa desde a segunda metade do século pasado, dos anos 60, que son 4 coronavirus que son responsables de cuadros respiratorios, fundamentalmente do catarro común. Todos estes virus teñen de común que os morcegos son os reservorios, son virus dos morcegos que pasan por algúns hóspedes intermediarios e que logo destes hóspedes intermediarios pasan as persoas. Bueno, este virus tamén se identificaron os dous posibles morcegos responsables, que teñen uns virus que son unha similitude importante e que tamén están por aquelas zonas de Asia. Buscaronse o hóspede intermediario, falouse en principio de serpes, e despois falouse de un animal moi curioso que son os pangolíns. Os pangolíns son uns animales moi preciados, aos que se atribúen moitas propiedades na cultura, na filosofía e na medicina china. Pero parece ser que todavía non está claro
non está claro se son ou non os pangolíns. É complicado isto, pouco de... Que pasou? Que nos pasou a nosotros? O goberno non veu vir o problema. Deberon de pensar, pensouse quizá, que, bueno, que o mellor que podía chegar a algún caso importado, como nos ocorreu co ébola, é que, bueno, se iba a poder resolver o problema. Nin no primeiro momento, onde a gran afectación era en China, esta é unha diapositiva con datos do 24 de febreiro, en España en ese momento só había 2 casos, pero xa neste momento estabanse producindo un feito moi importante en 2 países, no Irán e en Italia. Estabanse producindo casos dos que non se coñecía donde se habían contagiado ou a partir de quen se había contagiado, que lo chamamos a fonte de infección de quen se habían contagiado. E o descoñecer, ou non ser capaces de coñecer a fonte de infección, de transmisión dunha enfermidade, pois da cal sabemos cales poden ser as fontes de infección, eso supón que hai unha transmisión comunitaria sostida e que está fora de control. Bueno, pois ni siquiera nese momento se tomaron medidas. Tardar en reaccionar, non se vai a reaccionar ata o 14 de marzo, en que xa a enfermidade estaba moi extendida, porque esta enfermidade ten unha transmisión exponencial. Como vemos aquí, o número crece moi rapidamente. Nesta tabla, este é un número, un concepto epidemiolóxico que xa pasou o coñecemento xeral da poboación, o número básico de reproducción, que é o número de persoas que un infectado de promedio vai a contagiar. Nesta enfermidade, pois, ao principio, pois, era 2,5, 3 persoas que un infectado iba a contagiar. Vamos a partir, por exemplo, con 2,5, unha persoa é capaz de contagiar a 2 personas e media, máis ou menos o período medio de incubación. Estas máscaras realmente dificultan moito a cambiar, dificultan moito a respiración. Bueno, estaba dicindo o período de incubación, ainda que falan de 14 días, esa foi unha cifra que se colleu do SARS do 2002-2003, pero a maioría dos casos son 4 ou 5 días, e incluso ás veces menos, o período de incubación. Pero, por tanto, unha persoa infecta a 2,5, por decirlo de alguma maneira, en 5 días. Pero que pasa despois de 30 días? Porque cada unha desta, 2,5, cada unha 2,5, fíxense, nun mes, 406 persoas infectadas por unha persoa que inicialmente estaba difundindo a enfermedade. Este crecemento tan rápido fai que haxa que intervir moi precozmente. En aquel momento non se acertou, en este momento, como despois van a ver, tampouco se está acertando. Bueno, do 10 de marzo ao 9 de maio produciuse ese tsunami, esa ola que pasou por riba con máis de 260.000 casos e 28.420 mortes confirmadas. En realidade,
a cifra de mortes debe andar alrededor, en ese período, alrededor de unas 40.000, as que podemos decir que se debían a esta enfermidade. Aquí vemos os datos de mortes en exceso. Isto é as mortes que cabía esperar tomando os datos de 5 anos anteriores, e vemos aquí as que se produciron nese período, que foron 44.585. Bueno, pois seguramente non foron 28.000, senón que andarían máis ben cerca das 40.000 o total de mortes nese primeiro momento da primeira onda da enfermidade. Quen pode contaxiar? Cando, ao principio, eu xa organicei en febreiro unha charla pos estudiantes de medicina no pabellón docente aliado do clínico, e despois na facultade de farmacia organicei outra charla. Naquel momento nosotros, a maioría das informacións que tiñas, a maioría das publicacións eran publicacións que se facían na China. Unha publicación esta era a publicación con maior número de casos, 72.314 casos sospeitosos, das cuales había 44.672 casos confirmados. E víamos aí que o que sobresalía desta información era que había 80% de casos eran leves. E logo, como algo residual, quedaba un 1.2% de casos asintomáticos. Ese foi algo que naquel momento nos engañou, porque logo vimos pouco tempo despois, empezamos a ver xa a principios de marzo que os asintomáticos eran moi importantes na transmisión desta enfermidade. En aquel momento en que eran os casos leves e os casos graves ou moi graves os importantes, os que podían transmitir a enfermidade por ese coñecemento que tiñamos da China, pois a máscara só se recomendaba para as persoas que puderan estar infectadas, que eran os enfermos. Se unha persoa empeza con clínica, hai que poñerlle unha máscara e que se separe 2 metros, pero unha máscara. E para a poboación xeral non é necesaria a máscara, porque a máscara é fundamentalmente para impedir que se eu, por exemplo, estou infectado, que poda lanzar os virus e que eses virus podan pasar a vostedes. Pero o ver que os asintomáticos tiñan unha importancia no Diamond Princess, neste cruceiro que estaba en Yokohama, veuse que había un 51, casi 52% de asintomáticos, logo nun estudio en China un 78%, un 88% en Nova York, un 26% e un 33% nas dous enquisas seroepidemiolóxicas que se fixeron aquí en España. Bueno, e hai moitísimos máis traballos que falan desto, e incluso de modo considérase que un 44% dos contagios, e pode que sexa ainda incluso un pouco máis, teñen lugar durante esa fase asintomática. Un concepto que é importante. Vou a escaparme de cousas que sean moi técnicas, pero este é un virus que vai a penetrar pola nariz, pola conxuntiva ocular, pola mucosa da boca, e vai a infectar células que temos na parte. Por qué? Porque cando toman para a proba do PCR están aí hasta que ten que molestar, porque hai que tocar, coller a mostra ben na rinofaringe, que é parte das células que están na parte profunda da nariz. Aí, e logo tamén aí teñen uns receptores, a CD2, tamén as células do árbol bronquial, dos bronquios, as células ciliadas, tamén teñen estes receptores,
e nos saquiños últimos do aparato respiratorio, en donde ten lugar un intercambio. Aquí ahora poñemos un vaso e hai un intercambio, sale o carbónico e entra o oxígeno. Pois saben, estas células que hai aquí, revestindo os alveolos, hai unhas células que son os pneumocitos tipo 2, que tamén teñen tamén estos receptores. Nun primeiro momento da infección, a infección vai estar localizada na primeira semana na nariz e na rinofaringe. E vemos como a carga viral, a cantidade de virus, vai diminuir e prácticamente ao cabo dunha semana xa a carga viral non ten capacidade de contagiar a outras persoas. Por iso, agora, oirían, fai xa varias semanas xa, que en Francia modificaron o tempo de cuarentena, reduciron dos 14 días a 7 días, porque, digamos, que eso facilita para o traballo e que prácticamente despois de 7 días unha persoa que non teña clínica, pois prácticamente a porcentaxe das que poden quedar sendo infecciosas é baixa. Logo, despois, vai haber a afectación xa do árbol respiratorio, dos bronquios e a afectación dos alveolos. E aí vemos tamén a carga como descende. En vermello están as secrecións que virían da parte profunda do aparato respiratorio e en azul o uso da saliva para estudiar a presencia, para identificar a presencia do virus. Na enfermidade, non vou a falar moito desto, xa despois desto prácticamente xa non vou a entrar máis. Temos unha gran actividade viral ao principio, no primeiro estadio, que pode haber ou non estes síntomas leves, febre, tos seca, pode haber diarrea, pode haber pérdida do sabor ou do olfato. Na segunda parte é cando xa empeza a haber dificultad para respirar, unha disnea, unha falta de aire. Entón, xa, se isto se complica, entramos xa nunha fase máis grave, na que hai unha resposta inflamatoria, unhas alteracións tamén da coagulación e que son as responsables das formas graves e das formas letais desta enfermidade. Bueno, ao saber a importancia que tiñan os asintomáticos, pasouse do enmascaramento selectivo daqueles que tiñan clínica ao enmascaramento colectivo. Todo o mundo vamos usar máscara, porque esta máscara que teño eu está protexendo a este señor e a máscara que ten el está me protexendo a min. Algo tamén me protexe a min esta máscara e algo tamén lle protexe a ele. Pero digamos que un está protexendo aos outros. É a solidaridade de todos levar a máscara. Isto veuse que é como, ora tamén outro concepto, xa se coñecía, pero do que se falou moito, é o da protección de rebaño. Pois a protección de rebaño, pois o enmascaramento colectivo, o dificultar que o virus sala e que por tanto poda infectar a outras persoas, disminúe este número básico de reproducción, fai que os contagios sean moito menos. E últimamente mesmo se elaborou unha hipótese moi interesante, que a de que o uso da máscara vai facer un efecto como o da variolización. Cando no século XVII importouse a Europa, e entón moita variola, importouse a Europa unha técnica que utilizaban no Oriente, que consistía en
introducir na nariz unhas cánulas ou simplemente exprimindo unhas costras dos enfermos de variola, pero de enfermos de variola leve, para producirlle á persoa unha enfermidade leve e así evitar, protexelo para non ter despois que sufrir a variola grave. Entón a variola era moi frecuente ata o punto que un non sabía a cara que iba a ter para a súa vida hasta que pasara a variola, porque iba a deixar máscaras e dicíase que un fillo non era de súa nai hasta que pasara a enfermidade. Isto era asumible. Esta práctica introduce en Europa foi antes de que se descubrira por Edward Jenner a vacina da variola, pois foi unha práctica que se utilizou e protexeu as persoas. Entón, unha hipótese moi simpática en relación con isto do uso da máscara, pois é que o usar a máscara vai a facer que, no caso de expoñerse, sea a unha carga viral moi pequena, e iso vai a producir unha infección, que o aumento de asintomáticos é porque o uso masivo da máscara fai que a xente non teña contacto con as cargas virais importantes, e con esas cargas leves vai a producir inmunidade, vai nos a proteger e evitar padecer a enfermidade grave. Bueno, isto é demostrado, isto de momento é unha hipótese. En realidade, isto é como un iceberg. Aí debaixo, por debaixo da auga, están todos os asintomáticos conformando cadenas de transmisión, e despois salen a flote os casos resultados desas cadeas de transmisión. Polo que o importante é rastrexar e localizar a eses asintomáticos para cortar todas as cadeas de transmisión. Isto é o que tiña que haberse feito cando salimos do confinamento. Incluso, antes de salir do confinamento, que ao final foi todo moi precipitado, porque o turismo chegaba ao verán, a economía estaba apurando. Había que facer, vamos a ver, os que teñen experiencia, hai que aprender das experiencias dos demais. Había que mirar que é o que estaba facendo Wuhan. Que fixeron en Wuhan? En Wuhan non se permitiu sair a xente ás rúas ata que non hubo casos. En saúde pública, cando hai un brote, nosotros decimos que ese brote está controlado. Cando deixan de aparecer casos, pasa o período máximo, a lo menos un período máximo de incubación da enfermidade, neste caso 14 días, 2 semanas, sin que apareza ningún caso. Isto foi o que fixeron en Wuhan. Nosotros saímos do confinamento cando aínda había transmisión na comunidade. E, ademais, tiña que haberse preparado durante o confinamento un plan de actuación que non se fixo. E tiña que haberse preparado e organizado ben todo o tema dos rastrexos, que non se fixo. E logo cada comunidade autónoma, pois, bueno, actuou como considerou. E, por tanto, ese rastrexo, esa búsqueda dos asintomáticos, isto que se tiña que haber feito, que os médicos de primaria se dedicaran a diagnosticar e illar precozmente os enfermos, non a facer de rastrexadores. O médico non ten que facer eso. Como moito, pois buscar un pouco, preguntar sobre a posible fonte de infección. Pero estes rastrexadores tenían que estar conectados cos médicos de primaria e conectados cos epidemiólogos. E facendo moitos test. Nos móviles tardou moito en poñerse en funcionamento, veo a finais de outubro, casi, mediados de outubro. Bueno, e os test masivos dirixidos nos entornos dos gromos, nos entornos dos brotes, nos barrios onde se producen, pois hai uns brotes importantes nun edificio, nunha residencia de maiores.
COVID é unha enfermedade de transmisión aérea. Nun primeiro momento díxose, esta é unha enfermedade que se transmite por pingas. Esta é unha clasificación, fíjense, 1897, o sea, a finais do século XIX, é cando Carfus fala das pingas. E habíase visto por unhas imaxes en primeiro plano que acadaban aproximadamente 1 ou 2 metros. Daí ven eso da distancia de seguridade, máis de 2 metros. No ano 34, Wells falou da transmisión por aerosois. Que son aerosois? Bueno, nosotros cando falamos, mesmo incluso cando respiramos, bueno, non quero dicir nada, eu agora estou levantando a voz máis, si se canta ou se berra, moitísimo máis, non? Entón lanzamos unhas pingas, a veces vense que alguna persoa pois vense, non? Porque son moi grandes, outras veces non. Esas pingas poden conter partículas virales ou simplemente secreción do aparato respiratorio. O aire, cando sale a veces a unhas velocidades tormentosas, son unhas velocidades terribles, e arrastra secrecións. Bueno, esas secrecións fan como todo eso que se ve aí nesa imaxe artificiosa. E ben, esas pingas teñen moita humedade. Que ocorre? Pois que, dependendo como sea o ambiente, se o ambiente hai unha humedade relativa alta, pois van a estar máis tempo en suspensión, ou depositarse según o peso, pero non vai a producirse unha evaporación. Van a ser unhas partículas máis grandes e van a precipitarse primeiro. Pero, sin embargo, se a humedade relativa é baixa, como ocorre en contra do que moitos creen, no outono e no inverno, a humedade relativa é baixa. No verán, a humedade relativa é alta. Por eso se decía, a ver se no verán que a humedade relativa é alta, diminúe, porque o que fai a humedade relativa baixa, a baixa humedade, fai que, ao haber unha humedade baixa, toda a humedade das partículas evapórase rapidamente. Entón, quedan esas partículas flotando moito máis tempo, partículas de menos de 5 micras, incluso de menos de 3, de 2 micras, e as de menos de 3 micras acadan facilmente os alveolos pulmonares. Bueno, tíamos esta clasificación de transmisión por pingas e transmisión por aerosois, e agora veuse que é unha clasificación que hai que modificar, porque esta enfermidade transmítese tamén, ademais de por pingas, por aerosois. Voulle contar varias historias. Isto foi durante unha comida de Ano Novo en Guangzhou, o 24 de xaneiro. É un restaurante que está ateigado, hai unhas 90 persoas, están atendidas por 8 camareiros, e dentro desas hai unha persoa que chegou o día anterior de Wuhan, e que esa noite vai a presentar síntomas, pero nese momento é unha persoa asintomática, non ten ninguna clínica. Bueno, pois hubo 9 contagios, un total de 10 persoas infectadas nestas mesas, en algúns casos con unhas distancias de 4 metros e medio. Os destas mesas habían estado ben o tempo, 50-75 minutos. Estes desta mesa non se contagiaron, pouco había moita distancia, pero que estuveron pouco tempo. O tempo é un factor importante para que podan producirse os contagios. Por que se produce ese contagio? Porque eses aerosois foron movidos por un aire acondicionado que non introducía aire novo, sino que simplemente recirculaba o aire no local. Eso favoreceu que se producira esa transmisión por aerosois. 2 autobuses
van a un rito budista. Os autobuses van tamén cheos de xente, van moi ocupados, e se fixan aquí a distancia era moi pequena, en 2 metros iban 3 filas, era unha distancia moi pequena, todos iban moi xuntos nos autobuses. Resulta que nun dos autobuses vai máis ou menos pola mitad unha persoa que tamén vai a enfermar máis tarde. Esta persoa vai a contaxar a un número importante de pasaxeiros dese autobús. Tamén o aire acondicionado circulando foi o responsable. Todos estuveron xuntos no rito budista, pero no outro autobús non se contaxou ninguén. Nunha oficina de un call center, un centro de chamadas, un centro telefónico, en donde traballan 13 persoas en cada mesa, situadas desta maneira, bueno, resulta que se infectan alguna persoa desta mesa, non se aclarou moi ben como fora a orixe desa infección, pero infectaronse. E transmitiu as persoas desa mesa e, ademais, lle transmitiu a infección a 79 persoas de esa sala. Ese piso, que era o piso 11 dun rascacelos, vemos que aquí están en azul postos os infectados desta sala, pero na outra sala apenas hubo infectados. E compartían as instalacións, as escalas, compartían outros locales, os contactos múltiples, a proximidade, o tempo, e estar en espazos pechados favorece que se produzca a transmisión. Un coro dunha iglesia presbiteriana en Washington, en Mumberton, en Washington, pois van a un ensaio, 60 membros, todos están sans, procuran manter as distancias, non é a foto neste momento do ensayo. Bueno, contaxiaronse, había unha persoa infectada e contaxiou a 45 persoas, dúas delas faleceron. Isto foi o 10 de marzo. Pero o día 9 de marzo, máis cerca de nós, en Pontevedra, na Facultade de Enxeñería Forestal, nun ensaio da aula de música tradicional, pois tamén asistiron 30 membros tocando e cantando durante 5 horas e logo 2 horas compartiron con membros do coro da universidade. Hubo 20 positivos, todos do grupo de música tradicional, ningún do coro da universidade. Este era a diapositiva que quería ver, pero non vai a ser posible. Vexo que non ten posibilidade de poder verla. Bueno, que era para explicar como se produce. Nosotros, ao falar, ao cantar, ao espirrar, pois lanzamos en realidade unha nube. É unha nube que contén secrecións. Esta nube pode chegar a distancias, esas secrecións ao ir na nube pode chegar a distancias maiores de ese 2 metros, metro e medio. Fíxense, en 10 estudos, en 8 chega a outras distancias moito maiores, 2, 3, 4, 6, hasta 8 metros alcanzan en esta nube, e aí pois quedan pois máis protegidos. E a transmisión, por tanto, por aerosois está bastante clara, e logo, bueno, incluso pois moitos máis estudos que hai, e incluso un informe que lle pediron a expertos das Academias Nacionais de Ciencias, de Enxeñería e Medicina para a Oficina Política de Ciencia e Tecnoloxía da Casa Blanca, pois eles dixeron: os estudos disponibles son consistentes coa posible propagación por aerosois do ar, non só o tosir ou espirrar, senón tamén pola respiración normal. Aquí non sei se verá moi ben, se un está falando ou en silencio, falando, berrando, cantando, o tempo, 2 minutos, bueno, habrá pouca, aquí xa hai máis puntillos vermellos, non sei, aquí xa hai moitos máis puntos vermellos, pero o falar
xa iso aumenta. E logo xa berrando ou cantando, isto aumenta moitísimo. Por tanto, en lugares pechados, estar o menos tempo posible. Desde logo, se hai alguén cantando, mellor salirse fora. De todos modos, a Organización Mundial da Saúde, no mes de abril, non recoñecía o papel dos aerosois. Hubo 239 expertos de 39 países que lle presentaron unha carta, publicaron unha carta no New York Times, e entón, a raíz desa carta, a Organización Mundial da Saúde publicou un novo documento no que di que bueno, que pode ser, que sí, pero que non está moi demostrado ni confirmado que exista a transmisión por aerosois. Pero como din isto? Porque hai un principio que en saúde pública, en prevención de riscos laborais, utilizamos, que é o principio de precaución. Si non se pode decir, que eu creo que sí, pero si non pode decirse que os aerosois transmiten con total seguridade, tampouco se pode decir que non transmitan. E o principio de precaución nos di que nos temos que protexer dos aerosois. Bueno, de feito, personalidades da Organización Mundial da Saúde están dicindo e comunicando que hai que ventilar. E ventilar é para protexernos dos aerosois. Exterior mellor que interior. Si son interiores, o uso de máscara, a distancia, a higiene de mans, por suposto, a ventilación, moi importante, a baixa ocupación e o pouco tempo. E logo, no traballo, pois se é posible, teletraballo en vez de traballo presencial. Estas son algunhas das medidas. Bueno, aquí non se vai a ver moi ben, pero si se ve o color azul, si se ve o color vermello, e se ve o color amarillo, que estaría en cuanto a gravedade. Aquí está vendo o risco de transmisión, en silencio, falando, gritando, cantando, silencio, falando, usa mascarilla, exposición corta, usa mascarilla, exposición prolongada, non usa mascarilla, exposición corta, non usa mascarilla, exposición prolongada. Está no exterior, interior ben ventilado, pero baixa ocupación, mal ventilado, elevada ocupación, exterior, interior e mal ventilado. E vemos como isto aumenta para lá o risco a medida que esas condicións son máis desfavorables. É algo que nos dixeron e que estamos todos dando aí os líquidos na man. Isto ten moita menos importancia, moitísima menos importancia. A transmisión por superficies, por obxetos, ten moi pouca importancia. Pero nos fixeron ver que iso era superimportante porque andaban desinfectando as rúas. Nas rúas o virus non vive, non pode vivir o virus nas rúas. Desinfectar as rúas. Bueno, sempre hai cousas que pasan, non? E iso motivou que moita xente, pois, se iba a compra, chegaba e toda a roupa, despois do supermercado, veña á lavadora e a ducharse, deixar os zapatos fora. Bueno, son unha serie de manías que nos obrigaron a algunhas persoas a establecer, pero que hai que deixalas porque eso non ten importancia. Imos facer higiene de mans porque eso sí que é bo para sempre, para todo, pero sabendo que a transmisión por obxetos e por superficie só ten importancia no ámbito hospitalario, alrededor do enfermo no domicilio, por suposto, pero fora deso, xa no resto, pois ten prácticamente moi pouca importancia. Quen ten e onde hai máis risco? Bueno, xa todos lo saben, non? As persoas de máis idade, os homes máis que as mulleres, aqueles que teñen unha serie de patologías como as enfermedades cardíacas, respiratorias crónicas, a hipertensión, a diabetes, a inmunodepresión, a obesidade e o cancro. E logo hai unha serie de ámbitos de exposición
donde hai maior frecuencia deses contagios, como é o domicilio, as residencias de maiores, os centros sanitarios, fundamentalmente nos hospitais, e logo hai outros lugares de traballo. Vimos, por exemplo, brotes relacionados con empresas cárnicas, porque aí hai frío, hai unha situación de frío, traballase uns pegados a outros, están moi xuntos e incluso enfrentados, e iso favorece que se produzca a transmisión. Nos gimnasios tamén, porque se un está facendo exercicio tira máis pola respiración e, por tanto, vai eliminar moitos máis virus en lugares de restauración, porque son lugares pechados, nas iglesias pola mesma razón, e o ocio, as festas, que se veu que tiña unha importancia grande. E aquí, xa estou rematando, e aquí teño que facer un comentario que esta enfermidade. Hai unha palabra por aí en algún sitio, non sei se non esta, pero moitas diapositivas, que era clúster, agrupamentos de casos. Esta enfermedade preséntase con agrupamentos de casos. Casos nun domicilio, casos nun bautizo, casos nunha boda, casos nun hospital, casos nun centro de saúde, o agrupamento de casos. Casos relacionados cunha sala de festas. Oirían, leerían de aquel rapaz, non sei se era en Vietnam ou donde era por Oriente, pois que había estado na noite en 5 salas de festas e contagiou a non sei cantas persoas. Falamos de supertransmisores. Hai persoas que eliminan unha gran cantidad de virus e ademais teñen unha gran actividade social. Retrato de supertransmisor. En cambio, pode haber outras persoas con menos actividade social, con menos carga viral, que non contaxen a nadie. E agora falamos de eventos de supertransmisión. Esas reunións que se fan como en ese colexio maior de Valencia, Galileo Galilei, en donde nunha terraza se concentraron ali estudantes e hubo un número, non recordo, 80 e tantos casos, me parece 83 casos que se presentaron. Estos son os datos do último informe sanitario que hai do que pasa aquí en España, e no domicilio un 33% dos casos se presentaron aí. Por que? Son lugares pechados, hai proximidade, estáse máis tempo, esos son os factores que influen. Pero despois hai un 40% que non se coñece, e un 12% que queda para outros, e aquí pode que estén esas actividades de ocio nocturno, moitas desas actividades que se pretenden cortar con ese toque de queda. Nos domicilios, se a transmisión comunitaria é importante, neste momento a transmisión comunitaria é importante, pois debe de facerselle unha burbulla aos vulnerables, as persoas maiores ou con esas patoloxías, manter as distancias con eles, que haxa boa ventilación na habitación onde estén, estando ben protegidos, por suposto. E cando as persoas que salan fora, pois eviten contactar con eles, e se teñen que facelo, pois mantendo ben as distancias e usando máscara. A ventilación, distancia de seguridade, higiene de mans, limpeza e desinfección. E se hai pouca transmisión comunitaria, pois se hai pouca transmisión comunitaria, isto temos que facelo sempre cas visitas. Cas visitas teremos que tomar este tipo de medidas. Bueno, que nos agarda? Bueno, no verán, ven que nunca deixamos de ter casos cando salimos do confinamento, e a finais na segunda metade de xullo xa chegou a segunda ola, eso é a nivel nacional. Aquí vemos esta segunda ola e vemos en máis claro os asintomáticos. Un e pico, 2 asintomáticos por cada asintomático. E aquí vemos a evolución da onda de Galicia. E fíxense, na segunda onda estaba baixando e de repente
tirou para arriba, tanto en Galicia como no resto de España. Bueno, hoxe viña no periódico que falaban dunha posible hipótese de que unha cepa nova que podía ter que ver con este incremento das transmisións. Bueno, non nos sabemos, eso non deixa de ser, de momento, unha hipótese, pero estamos con unhas cifras de número de casos moi superior. O que ocorre que non hai a gravedade da primeira onda. Bueno, está empezando a haber, pero non a hubo hasta o de agora que empeza xa a meter medo. E non a hubo porque fíxense que ocurría na primeira onda. A maioría dos casos eran en persoas maiores, en persoas que tiñan patologías crónicas, seguramente, e que eran de máis risco. Que ocorre nesta? E agora xa está baixando, pero que os asintomáticos son fundamentalmente do grupo de 15 a 29 anos, de persoas máis xóvenes, que tamén poden sufrir cuadros graves, pero con menos frecuencia. E aquí está a tasa, que é o número de casos dividido pola poboación, aquí pensando por 100.000, expresada por 100.000 habitantes. Fíxense, estes os datos de España, son os últimos datos que hai, de onte a noite, 4,52 casos por 100.000 habitantes. Unha verdadeira barbaridade haber chegado a eso. E agora tamén, nesta segunda onda, xa temos mortes en exceso. Fíxense, do 20 de xullo ao 29 de agosto, 4.370. Do 1 de setembro ao 26 de outubro, 9.000, o sea, casi 13.500 mortes en exceso neste período. A España está situada, estos son datos a 25 de outubro, está situada, ocupa el pouco honroso quinto puesto en canto ao número de casos totales a nivel mundial. E ademais vemos aquí a afectación importante que temos, a máis afectada é neste momento as Américas, pero temos a afectación importante de Europa, de Asia sudoriental, tamén no Mediterráneo oriental, as zonas máis afectadas do mundo. Aquí 43.766.000. Bueno, isto eran uns datos de onte, hoxe xa na prensa estábamos en 44, xa pasaban de 44 millóns e de 1.163.000 mortes. Desde aí non se vai a ler, non se lee nada, porque é imposible. Bueno, este é unha tabla. Por fin, o pasado día 22, non crean que fai moito tempo, no Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde. Que é o Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde? É a reunión de o ministro, os conselleiros das 17 comunidades autónomas e as dúas cidades autónomas de Ceuta e Melilla. Pois hai no máximo nivel, que é os de ministros e conselleiros, e hai no despois de saúde pública, bueno, e ali ese é o lugar onde se debe de facer a coordinación. A función do Consello Interterritorial é coordinar. Bueno, por fin elaboraron un documento, Actuacións de resposta coordinada para o control da transmisión da COVID-19, que publicaron con unha reunión do pasado día 22. E poñían unha incidencia acumulada a 14 días, a incidencia acumulada a 7 días, logo en maiores de 65 anos a 14 días, 7 días, o porcentaxe de PCRs positivas, o porcentaxe de trazabilidade, o sea, de casos nos que se detecta cal é a fonte de infección, e logo aquí estaría o nivel, a ocupación de camas, a porcentaxe de ocupación de camas e a porcentaxe de ocupación de camas de UCI, para ver a presión que hai sobre o sistema asistencial.
E de acordo con eso, nova normalidade, baixo, nivel de risco baixo, risco medio, risco alto e moi alto. Cal é a situación a día de hoxe de España e a situación a día de hoxe de Galicia de acordo con estos criterios? Pois mire, aquí está. Bueno, os colores cambiamos, este tiña que ser igual a este color, que son 452 casos por 100.000 habitantes, incidencia acumulada 14 días, aquí o moi alto é 250, en Galicia son 254, tamén estamos por encima, aquí tamén a 7 días, tiña que ser máis de 125, xa é moi alto, estamos en 227, en Galicia en 157, na positividade de probas, a Organización Mundial da Saúde di que os test por encima de, cando é por encima do 5%, é que hai unha transmisión descontrolada. A Unión Europea, o Centro de Control de Enfermedades da Unión Europea, fala de un 3%. Bueno, aquí veuse que canto máis de un 15% sería moi alto, alto entre un 10 e un 15. Bueno, en España un 13,5% de casos non se lle coñece a fonte de infección, en Galicia un 8,4%. O sea, estamos nun nivel alto e nun nivel medio, pero moi alto de todos modos. Logo, aqueles que non se detecta a fonte de infección, un 61,4% a nivel de España, non, estos son os que se lle encontra a trazabilidade, un 61,4% en España e un 35% en Galicia, o sea que hai un 65% que non se sabe onde se contagiaron, quer decir que non hai ningún control sobre a transmisión. En canto a ocupación de camas, temos un 14% de ocupación, estamos nun nivel alto, máis dun 15% xa sería ese nivel máis exagerado. En Galicia estamos nunha situación un pouquinho mellor, 5,8, pero crecendo, e logo o que toca da ocupación de camas de UCI, un 25% con 50, o sea que estamos nun nivel moi alto en España, e estamos nun nivel medio en Galicia. Bueno, isto fai que o nivel de alerta, de acordo con estes indicadores, sexa alto en España e medio en Galicia, pero tirando tamén alto, polo que a situación é unha situación moi preocupante. Que debemos facer? Agora, da situación que temos, limitar o número dos non convivintes nas reunións, xa non o limitaron, relacionarse en burbullas sociais. Eu teño un grupo moi reducido de amigos, un matrimonio en Santiago, que é o único que salimos a cenar algunha vez en terraza, mantendo as distancias, en burbullas, ou uns amigos en muros, tamén en burbullas, poucos, un número reducido. E agora o que temos que facer é quedar na casa, salvo para o imprescindible que teñamos que facer fora. Obviamente as actividades ao aire libre mellor que en lugares pechados, a reducción de aforos nos establecementos, a ventilación e cumprir con medidas de prevención e higiene. Tendes aí o santo joz. Señor, dame paciencia. Temos que pedirlle paciencia a Dios porque nos vai a facer falta, porque isto ainda hai para rato. As vacinas, as máis adiantadas, son estas 10 que poño aquí, que están no que chamamos a fase 3 dos ensaios clínicos en humanos, pero para poder utilizalas no conxunto da población, aínda que agora se está falando de que mellor algunhas as poñen para uso compasivo, para persoas moi expostas e tal, pero digamos, para uso poboacional, posiblemente como moi pronto, a partir da metade do ano que ven, do segundo semestre do ano que ven. Bueno, se algo tuvo de bo esta proposta do presidente do goberno de España de que
o estado de alarma hasta o 9 de maio non é o que se manteña o estado de alarma nin os aspectos negativos que ten o anunciar semellante cousa, sino o feito de que nos vai facer pensar a todos que isto vai para longo, isto vai para moi largo, isto vai para moi largo e temos que ter moita paciencia e temos que procurar non baixar a garda e manter, que non nos veña un concepto do que se está empezando, bueno, se falou algo fai uns meses e agora volves a falar da fatiga pandémica, que nos empecemos a cansar e empecemos a abandonar as normas. Temos que fortalecernos, coller fortalezas, disfrutar nos momentos que se poida, pero mantendo todas esas normas de seguridade e agardar a que teñamos as vacinas, e non vai a resolverse cando cheguen as vacinas, aínda ten que deixar de circular o virus. Despois de que deixe de circular o virus é cando podemos empezar a quitar a máscara e relaxarnos nunha serie de normas que agora temos que cumprir a raxatabla. Pois moitas grazas pola atención. Thank you.